si consideramos ausencia válida, tenga la palabra Carmen Fruces. Bueno, buenas tardes. Como no hay un sirio ni siria no público, pues vamos ahora ya, que hablo de dos días sobre algún refugiado, seguramente diríamos también que adiantarlo, pero no pudo ser. En principio, felicitarnos a todos los grupos políticos de esta corporación por ser quien de llegar a un acuerdo y presentar una moción conjunta que abandone un poco pues, ese afán de protagonismo o de postureo que, y lanzar una mensaje seria a todos los vecinos y a todas las vecinas. Una moción que nos sentamos, falamos, debatemos, hubo bueno, pues cierta controversia, pero fuimos quen de recoller un poco as inquedanzas de todas as forzas políticas ao respecto deste drama. Somos concelleiros e somos concelleiras dunha pequena cidade do noroeste peninsular, pero ante unha emerxencia semellante temos que posicionarnos e temos que ofrecer de alguna maneira a nosa disposición a colaborar en todo o que poidamos. Muchas gracias. Señora Moreira, ten a palabra. O día 14 de setembro, en plena crise migratoria provocada pola cerrazón dos mandatarios da Unión Europea, Marea Pontevedra anunciaba unha moción para incorporar a Pontevedra na rede de cidades de refugios impulsado polas alcaldesas de Barcelona a da Colau, en a que se sumaron de inmediato concellos de distintas cores políticas, como a Coruña gobernada pola Marea, Dalén gobernada por Compromiso por Galicia ou Ribadeo gobernada polo Bloque. E coordinar estas iniciativas de cidadáns que xa comenzaban a ofrecer a súa disposición e colaborar e acoller a refugiados. Ese mismo día, a concelleira de Servicios Sociais facía unhas declaracións incomprensibles en contra desta medida, tachándoa de postureo e negando competencias municipais neses asuntos. Máis aló desas competencias, sempre interpretables, as declaracións son desafortunadas e amosan pouca sensibilidade de quen lle corresponde velar polos máis débiles. Posteriormente, o Goberno Municipal, nun acto de confusión, pretendeu convencernos que as partidas anuais ao Fondo Galego de Cooperación ou as nunca coñecidas axudas á Rede Axuda eran compromisos claros do Concello, confundindo solidaridade regular con axudas de emerxencia, como é o caso. En todo caso, valoramos positivamente que ao final se poida facer unha moción conxunta de todos os grupos, aínda que para iso tiveramos que esperar 14 días. O BNG registrou a súa moción o 18 de setembro. Saudamos a unanimidade e anunciamos o noso voto a favor e todo o noso compromiso, si se pode. Moitas gracias.